Bueno, pues antes de nada, en la que soa repetitivo, darlle as gracias, porque creo que é moi interesante o planteamento destas charlas, tanto a María Martín como a Manolo Rey, e, por suposto, ao museo, por prestarnos tanto as instalaciones como tantas atenciones. Bueno, veño a falar dun xacemento Agro de Bazar. Inicialmente, a hora de plantearmo, pues, pensei en utilizar a frase dun arqueólogo que anda por aquí solto, que unha da intervención sobre un xacemento recén excavado, dixo: veño a contarvos a historia dun fracaso. Neste caso, creo que a mellor maneira de definirlo é que vamos a falar dunha serie de catastróficas desdichas. Vamos a empezar co lugar cuestión. Forma parte, pues eso, sabemos que estamos ante os 4 xinetes do apocalipsis das obras públicas. Falamos da gasificación, oleoducto, falamos dos parques industriales, xa sean eólicos, xa sean empresariais, falamos das grandes vías, das estradas, agora vamos co tren, que é o que faltaba para completar o cuarteto. A intervención vai realizarse no norte da provincia de Pontevedra, tamén no norte do Concello de Silleda, na parroquia de Abades. Bueno, non fai falta que máis ou menos todos creo que sabemos onde vai quedando. Era unha intervención pensada, pues, para deixar de control para o paseo do AVE, bueno, da línea de alta velocidade, como hai que chamarlo desde o accidente de Algrois, entre o tramo entre Ourense e Santiago de Compostela, na zona entre Dornela e Carboeiro e Dornela. Os traballos se iniciaron en xullo do ano 2006. A cousa se prometía bastante feliz, sobre todo para os promotores, que contaban con que se teña que excavar, facer unhas sondaxes no contorno dun túmulo, trasladar un cruceiro, excavar un túmulo que ao pobre daba moitísima pena verlo. O sea, era un túmulo completamente arrasado por todos os males deste mundo, parcelarias, postes, bueno, todo tipo de cousas. Entonces, tamén había, pues, os típicos controles, balizados de muiños, bueno, 4 ou 5 cousiñas, todo parecía que se iba a levar con unha relativa facilidade. Dan inicio as obras. Bueno, creo que xa entré no mundo do... os problemas empiezan a medrarles aos pobres promotores. Claro, aos promotores non é que lles faga moita ilusión ver a xente rascando nas pedras, pero desde logo que non soportan que as obras se dilaten e podan perder plazos. Entón, pues, empezamos o control, que se iba un poquinho de cerámica romana por un lado, un poquinho de material indeterminado por outro, que casi parecía medieval, que si un pouquinho de cousiñas que nos levaban máis cara a idades neolíticas, bronce calcolítico ou ese mundo da prehistoria recente, en da que non guste moito o termo. Pouco a pouco se lles foi enchendo a cousa de chinchetas, sobre todo o máis preocupante, que o túmulo non lles deixaba de medrar e medrar e medrar e complicárselle a vida. Entonces estaban bastante preocupados polo que podía supoñer a aparición de novos xacementos. Vamos a centrarnos na zona de intervención, que é un entorno bastante problemático. Na parroquia de Abades, como estábamos comentando, ao rededor do lugar de Campo Marzo, entre o lugar de Campo Marzo e o lugar de Bazar, hai unha amplia zona que se chama Agro de Bazar, e esta zona, pues, foi bastante problemática para eles. Bueno, estamos por aquí, vai pasar o tren, que é o que lles interesa. Durante os primeiros achegamentos á zona, pues, empezaron a sair algunhas cousiñas que lle resultaron problemáticas para marcar a zona. Xa sabíamos que era unha zona con unha certa densidade de xacementos. Había 2 túmulos catalogados de antigo, a mámoa de Chousanova 1, a mámoa de Poide. Nos, nada máis chegar, xa xa topamos a mámoa de Chousanova 2, o cal xa tamén lles molestou un pouco, pero bueno, estaba máis ou menos fora da zona do trazado do tren.
Había noticias, algunhas novas, de que aparecera un muiño en unha zona que se chamaba Castrelo, pero, verdade, era un achadevo bastante antigo, que simplemente mencionaba Xulio Carballo na súa tese. Non parecía dar moitas problemas, pero, bueno, nos, por si acaso, ya añadimos unha zona de cautela ali para facer eso. Estaba moi cerca tamén da zona de Chousanova, decidimos cautelar e ter unha maior atención durante os traballos de control en esta zona. Pues foi na apertura dun camiño moi próximo ao muiño, onde nos empezaron a aparecer cousas raras que non sabemos a que se corresponden, pero que non respondían a tipoloxías habituais nas fosas. Había unha con un poquinho de mellor aspecto. Sobre todo, o problema é que apareció material, un material que neste caso xa aparecía claramente antigo. No trazado máis cercano do tren aparecerá algo de material, pero era material de época romana, claramente. Había, pues, alguna tégula, algún ímbrice, pero unha zona bastante revolta. Pero claro, ao parecer isto, desde Patrimonio deciden que non podemos seguir así, se cautela a zona, pídese que se realicen sondaxes na zona de aparición de materiais, e a empresa, que xa estaba hasta arriba de aguantarnos no túmulo de Chousanova 1, que xa estábamos naquel momento na fase de quinta ampliación e pensando no traslado de posterior restauración do elemento, decide que non quere saber nada do tema e que non quere facer obras aquí. Entonces fai unha reestructuración de obras, estaba no seu dereito, apartan todas as obras desta zona e nos levan a outro lado. Aquí non vamos a facer nada, non vos preocupedes, Patrimonio acepta, sempre que non se faga nada aquí, e xa se tapará chegado o momento e continuamos cos traballos de control. Pero claro, non podía ser todo tan fácil. Para que vexades os cambios que se produciran, esta zona onde aparecen as fosas, esta zona onde nos apareceu ese material romano, esta zona de Chousanova que va ganando entidade porque aparece ao rededor, pues, unha serie de estructuras tipo zonas de pues, un círculo que rodea todo o túmulo. Máis adiante, pues, apareceron máis cosas que nos foron complicando, unha serie de gavias, unha estructura de estas relacionadas a temas de cremación, bueno, de unha zona con pedras e queimado, vamos a deixarlos así. E incluso tamén, para completar, nos aparecen unha serie de puídos en esta zona. Que pasa? O panorama non era bo, e se fixeron ben en quitar as obras, pero, bueno, pues cando isto quere funcionar. Na carretera, donde todos se lo prometían moi felices, empezaron a aparecer grietas. Esta carretera estaba ao lado do emboquille do gran túnel que iba a atravesar toda esta zona, que se chamaba túnel do Agro de Bazar, lóxicamente. Ante a aparición de grietas, deciden que teñen que facer canto antes unha intervención. Esa intervención ten que facerse con urxencia, porque hai un risco evidente de colapso, de que caiga absolutamente toda a parede lateral e destroce todo o tempo de obras que levaban. Hai que tener en conta que estamos en un ano tremendamente chuvioso, o cal complicaba moito calquera tipo de obra. Desde Patrimonio deciden que vamos a facer un decapado de toda a zona para intentar ver se hai ou non un xacemento. Este decapado facemos amparados por un control, por unha ampliación de control. Unha vez que empezan os traballos e empezan a aparecer cousas, se decide que se va a convertir en unha intervención de urxencia. Entramos directamente no trámite de urxencia, algo que non é moi habitual utilizar na Dirección Xeral, non lles gusta moito abusar del. Pero é que a cousa corría moito perigo, porque todo estaba pendiente de desmoronarse. En este momento nos deixamos de estar pendientes da intervención, porque realmente os que nos marcaban como se facían as cousas eran os servicios de seguridade, porque existía un risco real de que se facíamos unha intervención fóramos para baixo co perfil.
abrimos como podemos, con maquinaria, y en esta zona pues empiezan a aparecer cosas que empiezan a tomar formas. Están sin limpiar, para que o que empezamos a ver, con esto, con moitas cautelas, bueno, o xacemento empieza a ter unha certa entidade, empieza a resultar bastante problemático. Empezamos a limpar como podemos, mientras que se va desmontando a zona, se va desmontando a estrada, nos empezamos a facer a intervención, con risco evidente de caída, facendo, como digo, o que podemos, limpando, tapando. Fixemos de verdad todo aquilo que fomos capaces. Moitos de algunos os que estaban en aquel momento andan por aquí. Chegado un determinado momento non se pode facer máis, xa non estamos para arqueoloxía heroica. Realmente pues, podía ser moi interesante a aparición destes materiales, destas estructuras, pero eso de caerte un mogollón de metros, que te caiga encima un perfil enteiro, pues non estábamos para eso. Entonces registramos todo o que pudemos, non sabíamos canto tempo iba a durar esto en pé. As cousas se iban sendo cada vez máis problemáticas, como podedes ver. Aquí se está practicando esa limpieza de decapado mentras que se está caendo o perfil. As obras continuaron, seguimos facendo o que pudemos. Chegou un momento en que hubo un desmoronamento, eles saludaron como pudieron, e nos limpamos, tapamos e decidimos esperar a que a cousa escampara. Non podíamos facer máis. As obras seguiron, pues crearon diferentes seguros para evitar que caeran, sobre todo pues eso, micropilotas, cementados, unha serie de actuacións, sobre todo non porque lles importase o máis mínimo o xacemento que estaba saindo, sino porque lles importaba continuar coas súas obras, porque que se lles desmontase o túnel por completo significaría un par de anos máis de traballo, e eles teñen unhos plazos que, como os digo, é o único que lles importa. Tras esta parada, fixemos a paralización dos traballos. Non tiñamos moi claro en que estado estábamos, porque non tiñamos ese permiso para ese decapado e limpieza. Hai unha época de chuvias intensísimas, durante 2 meses pues, estivo o xacemento parado, e esperamos a ver que pasaba, si ao chegar volvería a ver algo. Bueno, isto é para que vexades como estaba a zona. Este é o túnel, estas son as fosas das que falábamos antes, isto é o agro de Bazar, a zona onde salen as estructuras de forma máis clara. Por aquí saíron, pero xa non están. E esta mámoa de Chousanova, como os digo, con esos círculos e con esas estructuras de combustión, e estes puntiños de aquí é unha zona onde salen puídos, e como non era pouco que tiñan os pobres, en esta zona de aquí de Campo Marzo, unha zona tamén de aparición de materiais, unha zona onde aparece pues, unha dispersión de material lítico tallado. Con este panorama seguimos a espera, pero nunca choveu que non escampara. 2 meses despois volvemos ao xacemento para completar esos traballos de limpeza e rexistro de estructuras que aínda non cambiaran, era o estado no que estábamos. E limpamos, e además de limpar, como a zona xa empezaba a estar estabilizada, en este caso sí, por consello da Dirección Xeral de Patrimonio, inicialmente era a única forma de facelo, meter pala, pero de feito aquí metimos bulldozer, non metimos pala, xa. Pero aquí sí que eles consideraron, en aquel momento xa estaba moi de moda, que total, todo o que había cara arriba era material revolto, chegar a sustrato, e no sustrato íbamos a topar as improntas, como se evidenciaba na anterior intervención. Se fixou un decapado con control, é certo, a pé de obra, no que eu creo que perdimos moita cousa. De feito, en unha zona decidimos paralizar, porque aparecía moitísimo material cerámico acumulado no que podía ser a única
o único sector onde conservaba claramente o Horizonte B. Ali si deixamos esa zona sin intervir, e decidimos que era o momento de intervir no resto. Consultados cos servicios, decidimos que o mellor era que unha vez estabilizada, limpa a zona registrada, individualizáramos cada unha das estructuras e procedésemos ao rexistro. No rexistro o que pudemos ver é que na zona había un montón de cousas que non sonaban coñecidas, salvo a cabaña, este tipo de cabaña que sabiche desagora, pois, por exemplo, en Sete Pías, en outros, en moitos máis lugares de Galicia, pois, non sei, en Vila Merelle, ou, bueno, en moitas cousas que se vieron, únicamente se coñecía de Sete Pías, eran os buratos, e coñecías pois, o run-run arqueolóxico que che contan, pero nin viramos fotos, bueno, había xente dentro do equipo da empresa, que se me esqueceu de decir ao principio, esta intervención é de gabinete de arqueoloxía, que sí excavara en Sete Pías, pero bueno, non tiñamos unha noticia clara, non sabíamos como eran esas estructuras, para non ser algo completamente novidoso. Entón, sí había moitas cousas que nos sonaban máis, veíamos buratos de poste, de feito, facendo o conteo, podemos falar de que temos unha cabana elíptica de uns 11, bueno, teño as medidas máis exactas, pero non ten moito sentido, de uns 11 por 4, que prácticamente responde unha medida estándar deste tipo de cabanas, ou de fondos de cabana. En este caso, a área interior de uso sería unos 33 metros cuadrados, non demasiado amplia, porque frente ao que comentaba por a mañá Ángel de Sete Pías. Temos un área de combustión en no interior de fondo de cabana. Temos tres posibles fondos de cabana ou de arbolado, xa veremos. Ainda non o temos moi claro, que serían, xa lle din ao maldito chisme. Aquí estarían estes dos posibles fondos. Temos aquí outro desos posibles fondos, es decir, tres. Despois temos unos 20 buratos de poste, algún deles que fan formas que nos levan a pensar que igual forman parte de estructuras, como exemplo estos de por aquí, de un maior tamaño, quizá posiblemente de habitación. Temos 14 estructuras que se meñan corresponderse con silos tipos de Monte Buxel. Eu traballei en Monte Buxel, o parecido era bastante, eran moi similares de superficie. Claro, sin escavarlos non sabemos se son unha simple mancha ou se corresponden con silos. Non hai nada máis que esta manchiña. Ademais, está, bueno, este tipo de estructura de tipo longitudinal, que tampouco sabemos moi ben con que se podería corresponder. Esta zona que decidimos non intervir e deixar sen tocar, porque a zona onde máis material cerámico aparecía, e consideramos que, como aínda non sabíamos que íbamos a facer aquí, íbamos a pararnos, seguíamos con ese permiso de intervención de urxencia para limpeza e documentación, e se nos deu permiso para intervir na gran gavia que delimitaba un posible fondo de cabana. Este foi excavado íntegramente, intentamos facer o mellor que sabíamos, xa non existía ese risco tan real de caída, aínda que de vez en cando había algún aviso, porque todavía seguían traballando na parte de abaixo. De feito, durante a intervención hubo un momento en que viñeron e estiveron, volveron a quitar unha parte, unha franxa que quedara en paralelo a zona de Agroebazar para desmontarla de xeito controlado. Intentamos facer unha recollida de mostras o máis sistemática posible, intentamos realizar flotación do que tiñamos, intentamos, como viñamos dos fondos tradicionais de cabaña, que agora resulta que son de árbores, con su sabre enriba, delimitados
delimitando una zona de terra orgánica, pues fixemos esta cata longitudinal atravesando a estructura, facendo pues unha intervención directamente por niveis artificiais, intentando buscar si existía algún tipo de modificación no, en ese sustrato, si era un botado, si era realmente un sabre. Non, era evidente que era o mesmo sabre que teníamos fora, o sea, que realmente o que teníamos era unha gavia. Procedimos a intervenir. Esta é a zona que comentábamos, a zona de queimado. Estos son os buratos interiores, que son claramente visibles. Tamén temos buratos exteriores moi en contacto co fondo, e a área da que os acabo de falar. Na intervención podemos observar que tamén existían buratos no interior da propia gavia. Como vos digo, pues, intentamos facer unha recollida todo sistemática que se pode facer en unha intervención. Creo que foron 12 días de intervención en total, non estando claro si era unha excavación ou que era aquelo. Temos tamén descartes ou dúbidas, porque non sabemos se trata de elementos naturais, o sea, ou realmente son, si son raíces, e outras cousas que nos daban pues, alguna dúbida máis, como estos de por aquí. No interior da gavia apareceron algúns elementos pulimentados. Este xacemento, se hai algo que destacar en cuanto ao material, é a aparición de grandes líticos pulimentados de uso indeterminado, porque tampouco temos moi claro, non parece responder á modalidade habitual de muiños, pero bueno, algunha cerámica e sementes. Dentro das sementes, tínhamos a sorte de ter a Andrés no equipo. Unha primeira achegamento a elas distinguiu, sin facer un análisis completamente serio, alguna posible das familias das fabáceas, algún cereal. Esta tamén forma parte de das múltiples e catastróficas desgracias deste xacemento. No seu momento nos intentamos ter unha cobertura para todos os xacementos que tiñamos aquí. Chegamos a un acordo con un centro de investigación para facer as analíticas. Ainda non estaba montado o laboratorio da USC. Pasou algo extraño. Unha gran parte dos materiales que lles dimos de repente desapareceron, non podían asegurar se os tiñan, se non os tiñan. Vivimos en un limbo durante varios anos, de repente apareceron. Hubo unas inundaciones no centro. Alguén, menos mal, colleu todas as mostras, as apartou, as puso en un sitio seco, pero estiveron fora do alcance dos investigadores, non sabían onde estaban hasta varios anos despois. E estas mostras estaban en ese limbo, actualmente xa están de volta en gabinete, xa estemos controladas. Como digo, un xacemento onde todas as desgracias se foron xuntando. Sobre o resto do asentamento, pues, o que vos comentei a grandes rasgos, esas estructuras que antes se interpretaríamos como posibles cabanas, incluso se pode intuir unha posible gavia perimetral circular, pero non o sei. Esta é unha zona onde se afectou especialmente durante os traballos, se baixou máis da conta. Por lo tanto, é posible que estén danadas as estructuras e queden moi pouco. Os posibles silos dos que os falaba, as estructuras alongadas que sin excavar non sabemos a que responden, e sobre os materiais unha desdicha porque sí, os pulidos son interesantes, este un dos son pocos que son identificables, e as sementes tamén están estupendo, pero todo o material que temos non ten decoración, non ten absolutamente nada que nos permita facer un encuadre cronocultural.
Temos bastante material, sobre todo procedente esa zona que vos decía, que deixamos sin intervir, pues, de un centenar de pezas estamos falando, todas tan espectaculares como a estas. Temos as sementes actualmente de novo recuperadas, e agora, dentro desas catastróficas desdichas das que falamos, chegamos á parte que é bastante máis lastimosa, porque despois de moito tempo de esperar, de non saber que iba a pasar con este sacemento, non sabía, xa esquecera canto tempo fora de reuniones, burocracia, a empresa non quería intervir, aseguraba que o perfil estaba completamente estabilizado, que toda esta zona iba a quedarse conservada e que, polo tanto, non tiña sentido que se lles obligara a realizar unha excavación nunha zona onde non iban a afectar. Dimes e diretes durante máis de ano e medio. Finalmente, pese a primeira oposición por parte dos servicios de arqueoloxía, especialmente algunhas persoas dos servicios de arqueoloxía, a DIF foi máis forte e convenceron para que o normal é que pecháramos o sacemento. Estamos falando de pechar un sacemento donde ni tan siquiera tiñamos presupostada unha memoria de intervención. Así que xa non falamos de analíticas. Isto é algo que é relativamente frecuente en obras públicas, é unha cousa que habería que facer algo, pero non sei que, porque a cousa está moi difícil. Agora, isto vos lo conto como persona que está que fixo esa intervención da empresa privada. Actualmente estou na administración, realmente é moi difícil ter marxe de maniobra para facer cousas. Entón, bueno, e os conto ese extracto que ven directamente do informe de incidencias, donde comentamos que eso, a zona está xa topografiada, xa está excavado a cabana, non hai moito máis que decir, xa temos almacenadas as mostras que flotamos nos, pois, por voluntade nosa, por interés personal de Andrés naquel momento. Todos os traballos que se fixeron foron pequenas cousiñas, pero sin avanzar, porque realmente carecíamos de calquer tipo de apoio presupuestario. A Xunta decide que o sacemento vai taparse. Se queredes ver como queda un sacemento despois de pasar por el un ano e medio de estar a intemperie, queda así. Tapámolo, fixemos todo o que pudemos, intentamos deixar claramente marcada solo con terra para evitar que se puseran outro tipo de materiais por arriba deles. Era un momento no que se empezaba a traballar con temas como o xeorradar. Teníamos a esperanza de que algún día, tendo en conta que temos todas as estruturas xeorreferenciadas, este lugar pudera servir como un sitio de donde tomáramos mostras para saber realmente a efectividade de métodos como o xeorradar ou o magnetómetro a hora de distinguir estruturas. Están aí, están intactas, están directamente baixo todo ese xeotextil, e así é o estado no que quedou o sacemento unha vez que acabamos. Como di Sir Mortimer, non existe unha forma correcta de excavar, pero si moitas erróneas. Eu creo que esta foi unha moi errónea forma de intervenir no sacemento. Non sei se me queda ni un minuto. O que temos son moitísimas preguntas. Claro, evidentemente non temos cronoloxía, non temos absolutamente nada. Solo nos queda xogar coas plantas das cabanas para intentar buscar comparaciones tipolóxicas, pero sería moi arriesgado intentar facer cronoloxía sobre comparaciones tipolóxicas nos fondos dos que non sabemos nada. Outra dúda que xa salió aquí, se estamos planteando ben as cousas con estes modelos de excavacións que permiten baixar e deixar simplemente a vista o horizonte C, eu, por animar un pouco máis o debate que xa temos, creo que en Galicia non deberíamos de facelo nunca, salvo casos de extrema ausencia como este, porque Galicia non é Francia, nin é Irlanda, nin é Inglaterra, donde ti, cando estás facendo unha intervención deste tipo, tes os restos visibles, tes os osos, tes absolutamente todo o alcance da tua man. Aquí non temos nada, todo está comido pola terra, solo nos quedan as manchas. Se
arrasamos cunha pala, corremos un grave risco de levarnos todo, todo poquinho que quede por diante. Entonces haberá que empezar a traballar con técnicas mixtas e tirar moito de esas metodoloxías que temos actualmente que nos poden permitir distinguir este tipo de estructuras antes incluso de intervilas e deixar de meter palas. Despois, pues tamén unha gran pregunta é sobre a reutilización destas cabanas. O sea, realmente estas gavias son profundas, están moi ben feitas, eran para un solo uso. Cabanas con estas dimensións, esta afección sobre o terreno, co gasto que pode supoñer para unha comunidade en aquel momento facer unha intervención deste tipo, por escasos que sean os chans en Galicia, estamos falando de remexer un volumen bastante grande de terreno, realmente serían de un solo uso. Estamos falando de lugares que eran visibles e perceptibles na paisaxe, onde posiblemente estiveras deixando de un día para outro, o sea, de un ano ou de un mes para outro, zonas onde tiñas material acumulado, como poden ser silos. Igual son efímeras, pero non tan efímeras como pensamos. Quizás quedaban restos visibles na paisaxe que eran reaproveitables. Tamén outra pregunta que nos facemos é que a presencia de Chousanova tan pertiño de aquí, un túmulo con restos de parrillas, de gavias que rodean un gran recinto, con unha estructura pues, que demostrou ser bastante interesante, donde aparece un pequeno axoar de doas de baristita e ámbar, que nos está dicendo moitas cousas sobre a xente que se enterrou ali. Isto está apenas 500 metros do túmulo, moi cerca do seu recinto. Existía alguna influencia? Se coñecía o túmulo? O sea, que relación había entre estas xentes de 3.000 anos despois, posiblemente, bueno, 2.000 anos, me dá o mismo, como se son solo 1.000, coa xente que fixo o túmulo, que fixo rituales ao rededor dele. Estamos falando, existía un coñecemento, o sea, se establecen aquí porque está o túmulo, non o sei, o sea, hai moitas cosas que deberíamos de repensar sobre posibles paisaxes simbólicas asociadas quizás a esa dicotomía entre zonas de habitación como esta, zonas funerarias tan próximas. E por último, como pode ser que unha zona como esta, o sea, tan central en Galicia e tan fácil de chegar a ela gracias á autovía e ao tren, 14 anos despois esta intervención siga sendo completamente desconhecida e ninguén se preocupara de volver a intentar abrir e saber exactamente que máis ten que decirnos Chousanova. Por último, me vou a poñer poética para ese paso do tren que temos tan cerca, que pasa por debaixo o ladiño de Chousanova. Me fai recordar un poquinho da canción de Penélope, esa triste Penélope que de pasar o tren e que nunca ninguén para mirar para ela. Pois nada, moitas gracias por aguantarme.